Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Non te vas. Polo seu currículo non sei, pero pola súa foto... Ei, chavales, mirade a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade. Muy buenas tardes a todas, a todos. Bienvenidos a esta gran final da Liga Galega Infantil Femenina. Bienvenidas a las atenciones do Celta e estudiantes. É hora de conocer as protagonistas desta gran final. Polo Celta, Fensa, Zorca, Correcero, Alicia Pereira. Número 6, Raúl Fernández. Número 8, Ana Fernández. Número 12, Javier Rodríguez. Número 13, Sara Hernández. Número 17, Martina Pérez. Número 32, Ana Pérez. Número 55, Amanda Lambón. Número 63, Carlota Boris. Número 77, Lucía Doiro. Número 89, Sara Álvarez. Número 96, Noa Vidal. Adestrador, Paco Laporte, auxiliar, Luciana Chávez. Jugadoras de Estudiantes Azul, luego de la Madrid, número 5, Isabela Cao. 8, Roa Rosado.
equipo nacional, Portugal, auxiliar de Mama Madrid, oficial de mesa, Héctor, Lucía. Buena suerte, que comece a gran final. Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da contar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Polo seu currículo non sei, pero pola súa foto... Ei, chavales, mirade a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade.
Calidade. Calidade. Calidade. Calidade. Calidade. E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da contar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Non te vas. Polo seu currículo non sei, pero polo a súa foto... Hey chavales, mirad a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da contar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Non te vas. Polo seu currículo non sei, pero polo a súa foto...
Hey chavales, mirad la foto que me pasó Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da contar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Polo seu currículo non sei, pero polo a súa foto... Hey chavales, mirad la foto que me pasó Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. Calidade. Calidade.
É o momento da entrega dos recoñecementos para as finalistas desta fase final desta Liga Galega. Comezamos con recoñecementos para o cadro arbitral e para os oficiais de mesa, para Jorge Leal, árbitro principal, para Roma Alrey, árbitro auxiliar, e recoñecemento tamén para os oficiais de mesa, Héctor e Lucía. Fan entregar estes recoñecementos directivos da Federación Galega de Baloncesto, dona Begoña del Río e don Alfonso Pazo. Parabéns aos equipos finalistas, ambos participarán no Campeonato de España, segundo clasificado desta fase final, Celta, Fensa, Jorge. Entregamos os galardóns do Begoña del Río, directiva da Federación Galega de Baloncesto e do Alfonso Pazo, directivo da Federación Galega de Baloncesto. Depois, Alicia, Zoe, Mara, Carmen, Sara, Martina, Carla, Amanda, Carlota, Lucía, Sara, Noa, e ao exterior, Pablo Amonte, auxiliar, Lucía Martín. Parabéns. Don Alfonso Pazo fai entrega do galardón de segundo clasificado a capitana do equipo. Parabéns por este segundo posto. Recibimos as campeonas desta Liga Galega Infantil Femenina, o equipo Estudiantes Azul Lugo Río de Galicia. Primeiro posto para elas, parabéns. Recollemos galardóns na man de dona Begoña del Río, directiva da Federación Galega de Baloncesto, e do Alfonso Pazo, directivo da Federación Galega de Baloncesto. Recolle Isabela, Roa, Sara, Noa, Sara Rodríguez, Andrea, Lucía, Laura, Paula, Ilia,
Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da contar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Polo seu currículo non sei, pero pola súa foto... Ei, chavales, mirade a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade.